Damos paso aos deportes, informando dos éxitos obtidos polos pilotos do Motoclub Ribeira na Dagan Cup, celebrada en Gondomar. Este fin de semana, Gondomar acolleu unha gran actuación por parte dos pilotos do Motoclub Ribeira. Juan Carlos Muñiz e Fran Vilas lideran nas súas respectivas categorías o torneo Dagan Cup. Muñiz exhibiu todo o seu potencial na proba de promoción e continúa sendo líder da xeral. Aínda que non se alzou coa victoria na súa modalidade e quedou quinto na proba elite, o seu obxectivo é ir fogueándose para a próxima tempada ao ter que competir nunha categoría de difícil adaptación. Pola súa parte, Vilas, que compite na modalidade alevín máis 6, acadou o primeiro posto na última proba que se disputou na localidade pontevedresa. O motorista liderou as dúas mangas da carreira e impúxose con folgura aos seus rivais.